O presidente da Deputación e o piloto Eduardo Iglesias presentaron na Praza de San Marcos o equipo co que o deportista monfortino participará no Rally Dakar, por sexta vez consecutiva co apoio da institución provincial. José Tomé animouse a subir na moto coa que Iglesias percorrerá os 8.000 km desta mítica proba, que se desenvolverá no deserto de Arabia Saudita do 3 ao 17 de xaneiro de 2025. A Deputación achega 15.000 euros cun claro objetivo. Promocionamos este tipo de eventos porque, de alguma maneira, é unha maneira de que Lugo pues, sea protagonista en todo o mundo, neste caso, porque moitos reportaxes de televisión vamos a salir, aí está a Diputación, aí están outros, como o Concello de Monforte, outros elementos de promoción da nosa provincia, e, por lo tanto, para nós é unha satisfacción. Nesta edición de 2025, Eduardo Iglesias será o único piloto galego na categoría de motos. Nas anteriores participacións quedou sempre entre os 100 primeiros. A mellor posición foi a de 2021. Se podemos facer unha boa posición e mellorar a histórica do 53, pois sería o ideal. Se non fora gracias á Deputación, pois non estaríamos xa incluso nin o primeiro ano, levamos, este vai ser o sexto, é un dos patrocinadores principais do equipo. José Tomé salientou que o piloto monfortino levará o nome da provincia de Lugo por todo o mundo a través das redes sociais e dos medios de comunicación dun evento que conta con 200 millóns de telespectadores.